Grazas, María, estaremos pendentes. A Peña Celtista Carcamáns da Illa de Arousa escolleu este domingo para celebrar a súa peregrinación marítima ata Balaídos. Chegaron a Vigo despois de 3 horas de navegación bastante axitada. Pouco lles importou, porque o seu celtismo están, din eles, por riba de toda tempestade. Raquel Gandoi. Os Carcamáns da Illa de Arousa, a Peña do Celta con máis socios, 1800, chegaron pasaban as 12 aquí a Laxe, onde os agardaban 3 buses que os levaron a Balaídos. Para chegar ata aquí, dende o porto de Xufre, houbo que navegar máis de 30 millas con moito mar e moito celtista coma a cera, mareado. Esta viaxe no barco da navieira Piratas de Navia é a quinta vez que se fai en 27 anos e a estatística di que este día de peregrinaxe náutico celta sempre gaña. O ano pasado 3-1 contra o Valladolid. Os Carcamáns están arestora na grada de marcador de Balaídos, máis ou menos en terra firme. Os Carcamáns, como se lles chama os que viven na Illa de Arousa, son 1800 corazóns celestes. Este domingo, que o seu equipo xogaba ás 2, o pronóstico do estado do mar e do tempo era bo, e o catamarán estaba libre, decidiron facer algo que só fan de cando en vez. En realidade, esta é a quinta vez en 27 anos, saír da illa en barco, cantar no camiño, comer e beber empanada e mexillóns e chegar a Laxe para ir en bus a Balaídos. De onde sae este celtismo tan profundo e xeralizado nunha illa tan pequena? Os nosos avós daquela iban á Meixa, que íbanse toda a semana a Vigo, volvían ao fin de semana e, claro, falábase do Celta, hai que darse conta que nos anos 70 e 80, que foi cando nacemos nós, na tele puñeche o Madrid e o Barça, pero esta xente, digamos que nos truxo moito que foi o tema do Celta, o que era o celtismo en Vigo, e, bueno, desde pequenos, pois, foi indo a máis. Para mí é todo, porque me veu desde moi pequeniña, desde sempre, desde meu pai, desde moi pequeniña, me levou a Balaídos sempre, recordo que todos os fines de semana que xogaban na casa íbamos. O celtismo na illa sentímolo na sangre, levámolo hasta morrer, pero somos celtistas de corazón. Pois para mí o Celta é todo, moitas ganas, porque me encanta vir aquí coa xente da illa, é unha experiencia única. Pode estar chovendo, pode estar ventando, pero somos Carcamáns e salimos con mar e vento. E cando che dixeron, oye, que vas ir ti o día que vamos do Celta, para ti como foi? Porque non sabemos se eres do Celta. Home, claro, perfecto, foi unha boa noticia porque eu son do Celta tamén. Co patrón no seu equipo navegaron 30 millas deixando atrás a ría de Arousa, Sálvora, Ons, as Cíes e entrando na ría de Vigo soou o himno do centenario mentres zoaba o vento do sur.